Ola, vou ler un fragmento de A tribo que conserva o lume, que este libro publicado por A Través hai aproximadamente un ano. Escollo porque é dos últimos publicacións que teño e é unha especie de novela negra onde hai unha conspiración en torno a pequenas tribus, como pode ser a tribu galega. Mas vou ler un fragmento onde a protagonista fala, digamos, sobre como se sente conversando. Lémbrome de brincar coas pregas do meu vestido. Dobro, desdobro. Os dedos procuran unha actividade regular para acalmar a tensión. Non é que o mozo fale moito, é que fala tudo. Xulgo que tenta impresionarme con iso. O que máis me impresiona é a cuantidade de saliva que o seu corpo debe producir para lubricar unha oratoria tan poderosa. Imagino como mediador de conflitos, como embaixador de reis, como intérprete de negociacións bélicas. Sería capaz de alterar o rumo da historia, deixando todos os seus rivais exhaustos, con tantas historias que poden lazar. O bon de non participar na conversa é que deixo a mente pairar e consigo divertirme coas miñas fantasías. É frecuente que os tipos de quen realmente gosto non me deixen dicer unha palabra. Contan, lembran, asesoran, aconsellan, predicen, peroran e eu calada. Non distante, calada. Non sen vontade de falar, simplesmente non son convocada á conversa. Cando alzo a miña voz nun debate en grupo, eles, por moito enfrentadas que fosen as súas posicións, mitigan. Como ben dixo o X, nunca dicen que eu teña dito cualquier cousa de bom. Aínda que se odeien, falan amabelmente, trocan impresións. A min apenas explican como é o mundo. Digo que, por exemplo, tal aparello non funciona ben e xa están a darme un curso inteiro de informática para dames. Nas noites é pior. Antes de ir para a cama co perorador, revemos a conquista de Alexandría, o estado de poluición do Mediterráneo, a situación estratégica de un país que nen coñezo e as últimas tendencias en permacultura. Revemos non, ele revé. É un problema grave porque tal vez xulguen que preciso dunha palestra a modo de preámbulo. Coas amigas fago piadas sobre o que significa falo. Falo é a primeira persoa do presente do verbo falar, é claro. Lembro aquelas historias dos cancioneiros medievais onde unha muller cristá é secuestrada polos mouros e levada para as súas terras, onde será retida 7 anos. Podería acabar con todas as teorías da interpretación dos cancioneiros. Durante anos sentíamos empatía pela tal cristá porque imaginábamos seducida, violada e grávida do home que a raptou. Até podíamos maquinar que a entregaría a toda a súa tropa. Sexamos realistas, dado o interese masculino por perorar, a pobre muller non sofreu un ataque sexual. A honesta dama regresaría para Toledo coa cabeza hinchada por tantas horas en que tería sofrido a tortura de escutar como o seu raptor, que non tería papas na lingua, lle contaba detalladamente tudo cuanto fixera e pensaba facer. E ela, sen entender árabe, miña pobre. Nalgún momento debo sentirme curiosa. Cando poderá calarse? Mas o cerne do erotismo está en presentir, quer dicer, en sentir previamente, en aínda non ter. A curiosidade move o mundo. A curiosidade por saber como fará el, como beixará, como acariciará, como penetrará, é básica e explica, embora ele non saiba, o ben que corren as nosas conversas. Se o seu comportamento non fose óptimo, atestaría con vontade de ensinarlle capítulo por capítulo, lentamente. Cada tema debe ficar correctamente asimilado. O Tomás gosta de falar en decálogos e continúa a desenvolver a súa palestra. Nada de común as diferentes tribos humanas, lémbrame con pouca originalidade. O que aquí achamos formoso é feio no Xapón. Unha tribo neozelandesa considera sanadora unha danza intelixíbel en cuanto un artista italiano defecou nun cuadro e vendeuno nunha exposición prestixiosa co título provocador de merda de artista. Podería ser profunda esta pequena palestra informal onde participo apenas coas miñas exclamacións. Ajá, buf. Se el non tivese recorrido francés, agora xa non poderei concentrarme máis unha vez. Se volta a dicer flou e colocar os labios nesa posición, verme obrigada a lanzarme por cima da mesa e a comerlle directamente a boca, sen contemplacións, sen medida. Mas sou aínda un bocado acañada. Tal vez ele me supoña máis atrevida. Podería parecer espontánea e mesmo divertida cando fago comentarios iróricos para lixeirar tanta teoría que se deslizan nos nosos encontros. Non é que sexa frívola,
tantas horas a servir mesas ensinárame a amenizar discursos broncos. Ele adora os decálogos e eu aplícome mentalmente a aprender para facilitar a troca de estrategias. Primeiro ponto, non dicer tudo o que pasa pola miña cabeza. Segundo ponto, preocuparme en introducir algún comentario ou pregunta para que ele poida continuar. Terceiro ponto, evitar suspirar e mudar as miñas parvas exclamacións por algo máis consistente. Cuarto ponto, vixiar atentamente que o decote non mostre demais para ele non perceber que me sobra roupa e que estou sen estar de tudo. Quinto ponto, levar a conversa para o tema das linguas, onde me movo con desenvoltura e conseguiría intervir mesmo con este cerebro tan bañado en humidade. Sexto ponto, non tocar no cabelo para non lle mostrar o espescozo que espera trémulo polo ar que sai da súa boca ou tal vez polos seus labios suavemente apoiados. Sétimo ponto, procurar, entre tantas leituras dispersas, un tema que me permita aparentar alguén que ten algo a colocar na mesa e non simplemente un saco de sangue e vísceras, apenas coberto con unha pele finísima que desexaría ser devorada. Oitavo ponto, dominar esta vontade de atirar coa mesa que nos separa, facer desaparecer o resto do público, deitalo na herba e combater contra os seus botóns, o cinto e as calzas. Nono ponto, susurrar a min mesma que infelizmente iso non vai suceder, non esta noite aínda, e consolarme coa idea de que finalmente a súa lingua tende a ser áspera, cheia de declinacións e até verbos preposicionais descoñecidos, e de que nunca poderá estar á altura de semellantes expectativas. Décimo ponto, despedirme recatada, beixando nas faces, como é habitual nestas terras, mas con certa cautela, para que ao aproximarnos, peito contra peito, non poda notar como escapan de min os mamilos tornados en míseis, prestes a dispararlle. Diario de Lía, 27 de abril de 2012.